proxecto iníciase no mes de marzo do 2019 e ten unha duración de 3 anos. Temos previsto rematalo en agosto do 2022. Ao longo destes 36 meses de colaboración, os equipos dos 6 países participantes desenvolven un intenso traballo colaborativo en liña, empregando ferramentas de comunicación e de xestión para darlle forma aos 5 outputs, que son 5 grandes produtos moi ambiciosos. O traballo non cesa, flexibilizándose por mor da pandemia, adaptándose para a consecución das metas marcadas nun inicio. No devenir do proxecto, os equipos remodélanse e interactúan para seguir avanzando. Prodúcense cambios referentes aos prazos que se viron atrasados e aos encontros transnacionais dos socios que se sustituíron por reunións en liña. Así, videochamadas, sesións en vivo, espazos de aprendizaxe virtuais e cursos na plataforma Moodle convírtense en ferramentas vitais para facer posible a sincronización e coordinación temporal. Finalmente, no verán do ano 2022, se a situación sanitaria o permite, está previsto que os socios poidan ter unha reunión presencial en Ankara, Turquía, e nela levarase a cabo unha conferencia internacional que pon así fin ao proxecto mediante a recopilación de todos os logros acadados e a súa difusión entre o público asistente.